bolboretas. A especie máis común entre as bolboretas, de cada 10 bolboretas que ves, pois 8 son esta especie. Pararga Iberia, moi común. Esta é unha cincia carduí. Esta é unha especie moi interesante porque é unha especie migradora. É unha especie de bolboreta así, que fai desplazamentos entre Europa e África. E regresa. Este, bueno, unha limenitis camila, unha Ereles ardiales, color bastante bonito. Esta é unha Vanessa atalanta, xente que se chama Vanessa, pois ten que saber que o seu nome procede do xénero en latín dunha bolboreta que é a Vanessa atalanta. E algunhas especies de odonatos ou libélulas. As libélulas se dividen entre son interesantes porque actúan en moitos casos de bioindicadores, falan da calidade dos ríos, das masas de auga. Hai dos grupos de libélulas a grandes rasgos, que son os cigópteros, que son as libélulas, os cabaliños do demo que se chaman, e os anisópteros, que son as libélulas verdadeiras, que están máis asociadas. Estes son cigópteros do xénero Caloptex, sempre en ríos de corrente lenta. E estas son libélulas verdadeiras, anisópteros. Non están tan asociadas a ríos, sino a humedales de agua estancada. Este, bueno, ten nomes tamén complicados, científicos. Este é un Ortetrunco edulescens, este é unha Cordylogaster boltoni, moi común. Bueno, da igual, non digo os nomes, da igual. Este é unha en plena cópula. E logo, pois, este é un inseto moi interesante, endémico de Galicia, que é un coleóptero, da orden coleópteros e da familia dos carábidos, que é o carabus laterales, e teñen así cores moi vistosas e brillos metálicos e tal. E este é unha vaca loura, un inseto que a mí me encanta, que aquí temos, normalmente está asociado a fragas, a bosque caduco, e o macho ten esas mandíbulas en forma de cornos, daí de o nome, e con un bando migratorio de gaivotas unha mañán de agosto na praia de Barañán, pois, todos en gracia. Para si tens unha pregunta que evidentemente dentro dos meus elementos limitados para responder, pues encantado. De verdade sabías todo o que non presenten boia? Sí. Bueno, é cuestión de unha persoa que ao mellor pues, que lle gusta moito os coches, se me ocurre, sabe a cilindrada de todos os coches, sabe distinguirlos a un quilómetro, sabe o ano de construcción, sabe o motor que teñen, é o mismo. Cuestión de estar aí, machacar, sair moito do campo, traballar moito neso e ao final pues, se van quedando os ovos. Mira, o único cacho é de predador de tempas. De topas? Sí, topas. O urizo cacho, sobre todo, é insectívoro, pero tamén aproveita outros recursos. Por exemplo, ovos de aves tamén puntualmente consume, pero de topas eu penso que non. Eu penso que non está registrado, como non son expertos mamíferos, pero creo que non está registrado como presa, por lo menos presa individual do urizo. O bosque de eucaliptos, como afectou a riqueza de especies autóctonas? Cando hai un bosque así, digamos, que se plantan con eucaliptos, perdese moita riqueza, pois que, ou se adaptan as especies? Si fas un itinerario de mostrarse, por exemplo, de un quilómetro, a través dun bosque, xa non digo bosque de folla caduca, da Devesa da Robella, un bosque idílico, pois, por exemplo, por un bosque mixto de piñeiros, castaños, carballos, e faz un itinerario, de igual extensión, na mesma época, por un eucaliptal, un cultivo monoespecífico de eucalipto, a diversidade faunística é ridícula. O sea, o eucaliptal ten moi pouca cousa en comparación co bosque mixto. Hai especies que os ocupan, igual. Pero, dende logo, a diversidade faunística non é igual. Por exemplo, en aves forestais. A riqueza en aves forestais, en especies, e dentro desas especies en densidades non é, o sea, non ten nada que ver un eucaliptal con un bosque de outro tipo, nada que ver. Moitísimo baño, por suposto, moitísimo baño. A provincia da Coruña, norte de Lugo e Pontevedra, basicamente é un monocultivo de eucalipto. E iso, por suposto, iso é un factor moi limitante na distribución de moitísimas especies. Moitísimas especies de aves ligadas a ambientes forestais, máis ou menos de folla caduca, a súa distribución
o sea, desaparecen no norte de Lugo y na franxa costeira de Coruña e Pontevedra. Simplemente desaparecen. Non hai nada disponible. Outras especies os ocupan igual. Pois algún especies de páridos como os carboneros, os herrerillos, aves rapaces como o gavilán ou o azor, parece que non teñen máis problema en ocupar, un territorio composto por eucaliptais, pois parece que non teñen máis problema. Pero bueno, algunhas especies, pero a xeral a diversidade é muitísimo menor. Cal dirías que é a representativa da Concello de Arteixo? Pois quizás a varias, pola súa escaseza e pola súa rareza, que son millores que van para lustre, porque aquí temos a sorte de ter unha pequena poboación estable da especie e só existen 10 ou 12 lugares de toda Galicia e en moitos outros poquísimos de toda España. Entón, esa quizás sea unha especie moi representativa da Galicia. Unha variedade de gaviotas. Sí. La verdad de gaviotas, sí. A poboación invernante, bueno, hai unha especie de gaviota, que é a gaviota xente, cría en Europa Central, inverna, se dispersa, non é este corrente migratoria, se dispersa, realmente, alguna parte da poboación se dispersa o sur de inverno. E aquí, na costa da Teixo, pois, realmente non sei por que particularidades, pero temos os maiores números de gaviota argenta de toda a península ibérica. Traballando nesta zona, observando gaviotas nesta zona, pois ves que atopas que hai gaviotas argentas por todos lados, en outras zonas de Galicia e de la península ibérica, pois é bastante rara. E aquí, pois, nun día, pois, ver 15 ou 20 exemplares. Algo así que tamén é representativo de aquí, o que pasa que non é unha especie moi conhecida, nin unha especie amenazada, nin moito menos. E rexistros de animais fluviais ou marítimos, os peixes, dábamos peixe. A verdade é que non se pode falar de todo. De todos modos, peixes tanto mariños como de águas doces, non? Sí, é un terreo xa, desde logo, é un terreo que non me dedico, Pero bueno, seguramente haxa cousiñas relevantes, unha diversidade importante e haxa cousas singulares. Contaminado, como en Cor de Sabón, con ruidos, con vertidos que agora son menos habituais, pero que foron moi habituais, con industrias moi contaminantes, porque, no caso de Zona Atlántica, que é unha das industrias máis contaminantes, que hai realmente no Cor de Sabón que complemente todo o negativo, para que aí se asente unha poboación tan importante de animais? Pois que realmente, a mí, eu son o primeiro que me sorprende, porque eu empecé a ir ao Cor cando levo 6 anos en Arteixo, pero viña igual, cando tiña 11 anos, collía o bus, viña a censar as acuáticas do Coro, dende Carballo. Entón, pois, o coñezo dende hai anos. Eu tampouco me explico moi ben esa riqueza, pero realmente, si as aves o que buscan é lugar, ou seja, unha masa de agua, determinadas aves acuáticas, buscan unha masa de agua doce e con abondosa vegetación de ribeira. Como se cumplan esas circunstancias, o que haxa máis aló, o que haxa detrás deso, se non se incide negativamente de xeito directo, pois desdá un pouco igual. Realmente, o Encordo ten unha pantalla vexetal importante, que non unha isla de ruidos, de vertidos, pero sí visualmente, e sí as aves teñen todo o que necesitan realmente, o zampullín, a focha, o abetorillo, teñen todo o que necesitan, unha masa de agua doce, con unha abondosa vegetación acuática de ribeira. É o mismo, pois, hai unha poboación mellor que algúnas lagoas seminaturales, como a lagoa de Sobrado dos Monxes. Realmente, teñen o que necesitan. Moitas zonas, a Ría do Burgo, se me ocurra agora. A Ría do Burgo, a conhecemos todos, creo. Un esteiro, unha zona intermareal, extremadamente contaminada, dous vertidos agora, brutales, unha zona extremadamente humanizada, deteriorada. En cambio, mira a variedade de especies que hai aí. É ahora mismo un dos humidades importantes de Galicia, en canto a número de especies e en canto a cifras de algunhas especies. Na Ría do Burgo, pois, se somete a moito control, porque somos bastantes os que vivimos por aquí, pola zona de entorno de Coruña, entón, pois, nos queda moi a man e é moi cómodo ver a Ría do Burgo. Ademais, se deixan acercar moito, porque hai un paseo marítimo e tal,
y está sometida a un control muy fuerte a Edimburgo. Porque en un entorno de corrientes somos, pues, 20 o 25 ornitólogos y nos dedicamos a, sobre todo, trabajamos a nuestras zonas. Y entonces en Edimburgo salen cosas extraordinarias, extraordinarias. En Edimburgo, pues, invernan espáculas, por ejemplo, todos los años. Espáculas es una especie que tiene muy pocos puntos de invernada en la península ibérica, en Edimburgo es un gran deles. Pero realmente las aves aquí, o entorno no es lo mejor, pero las aves acuáticas encuentran lo que necesitan. Y se ve que no tienen, no mira más algo que eso. ¿Qué es un boedo? Un boedo es la denominación tradicional de, esta, de zonas, algo así parecido a braña. Estas zonas de húmedas con capa, zonas con capa freática muy, muy alta, casi en la superficie, que se inundan o estacionalmente en invierno o permanentemente, y que tienen normalmente especies vegetales asociadas a este tipo de medios, o sea, espadanais, carregais, salgueiros, xunqueiras, estas especies típicas. Zonas brañas, pienso que casi un sinónimo de braña. ¿Y ti qué pensas que sería, digamos, una medida, la primera medida que se pudiera hacer para proteger parte de... Que a ti dijeras esto es una medida fácil y sería fantástica para, digamos, proteger un poco todo la agresión que se le puede hacer a esta fauna que tenemos? Mira, yo, pues esto, precisamente. Decirle a xente, aquí temos isto, e isto é susceptible de ser valorado, e hai que valorarlo, porque penso que se ten, o sea, se quer e se aprecia e se valora o que se coñece, o que se sinte como seu. Eu penso que en Galicia temos ese problema, eu o vexo en materia de conservación. En toda Galicia, en todas as rías, en todos os esteiros e en todas as grandes unidades galegos, hai un polígono industrial, hai un campo de fútbol. Iso é, para mí, es representativo de cómo se menosprecia esos lugares. O sea, el campo de fútbol, la parroquia, ¿para dónde va? Pues no, este terreno no, que aquí esto se cultiva, aquí esto pastizal, esto de mañana se va a urbanizar. Aquí no, pues para marisma de turno, para el estero de turno, para braña de turno, para turbeira de turno. Eso no tiene sentido. Esos, en otros lugares de Europa, en otros países de Europa, esos lugares os teñen absolutamente entre algodóns. E aquí, pois, non, nada que ver, aquí non os valoramos. Non sei se é culpa de a quen te compete ditar medidas de protección e conservación ou é culpa dos cidadanos que non exigimos que eso se teña en conta e se tome medidas. Non sei, pero o caso é que non o apreciamos, non o valoramos. Mas, ben, a veces non será a cousa que non a veces. Claro, o desconhecemento. Claro, desconhecemento. Oye, mira, os morcegos son carnívoros en sí ou son insectívoros? No, son insectívoros. Un momento, porque nós comemos un xabón, ¿eh? Esa é unha chequera. Ah, comemos un xabón. Pero, así que, de ese tipo, comemos un xabón en concreto, pero... Matáramos un xabón, que é unha gran cosa de un xabón. Pero, non, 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 No sería un morcego de individuos. Por eso son carnívoros. Mira, los morcegos son estrictamente insectívoros. Además, toda su anatomía está estrictamente adaptada a captura de insectos o voo. Es decir, no pueden posarse siquiera. Pues... Es decir,